E logo da inauguración e da visita aos distintos stands, teñamos un momento para falar precisamente co conselleiro. Pretendíamos afondar un poquinho máis nesas axudas para as pequenas empresas, para as medianas empresas, en definitiva, para o tecido máis habitual da nosa comarca. Estamos co conselleiro, precisamente, de Economía e Industria, que ven de inaugurar a Feira do Moble e na que, entre outras cousas, falaba de axudar dende a súa consellería unha liña importante de axudas para emprendedores, en definitiva, de buscar, me imagino, a maneira de que en situación de crisis se poida ter esa liquidez que faz falta para as empresas, conselleiro. Sí, efectivamente, creemos que neste momento o problema máis importante que teñen as empresas galegas é o problema de acceso á financiación, no financiamento. Entón, desde a Consellería preparamos dúas liñas de ayuda, no total de 400 millones de euros, 200 para empresas de certo tamaño, medias, e outros 200 para pequenas empresas, e autónomos, ¿no? E nós o que facemos é dar avais ás entidades financeiras para que ese diñeiro poda ser prestado ás empresas galegas, ¿no? E para que podan pagar os seus gastos de circulante, que é a necesidade máis grande que teñen neste momento. Pensamos que é unha ayuda moi importante para o tecido productivo galego neste momento, sí. Bueno, ven de facer unha visita pola feira, a súa primeira impresión, tenemos obviamente tempo para analizala, pero a súa primeira impresión da feira? Pois a primeira impresión é moi positiva, ¿no? A feira está completamente cuberta e además hai optimismo entre os empresarios, eso sempre é bo, ¿no? Son empresarios que queren mirar para adiante e teñen unha actitud moi positiva e pensan que esta feria vai a ser importante, ¿no? Y desde a Consellería queremos animalos y saber que estamos para apoyalos y para apoyar tamén a Feira de Moble de Galicia, ¿no?